Del Caribe. Non son un porco, non é que non me cambie de roupa, senón que simplemente gravei os vídeos á vez e, como vos explicaba no anterior vídeo, tiven que partir este vídeo en dous porque pasaba dunha hora e non, nin vos, nin eu, nin ninguén aguanta unha hora. De feito, pensei en partilo en tres de 20 minutos ou en máis, pero bueno, dous de media hora, podédelo saltar, non sei, será metade do poemario. Nada, poñerei, estarán post, bueno, poñerei, claro, no futuro. Tendes nos comentarios o de que poema vai cada vídeo. Nada, agardo que os desfrutedes e desculpade outra vez o cambio de cámara e todo iso. Teño en formato stream outra vez, porque para ler resúltame moito máis cómodo, se non peto o libro contra a cámara así, psh, e non é plan tampouco, non? Quero que me vexades a min un pouquiño. Se non faría os vídeos con Loquendo. Igual é mellor. Loquendo. Pois nada, unha aperta a todos e aí seguimos. Eica, eica non. O sea, aí seguimos. Elixía un espírito irmán. Pasatempo por orde alfabética. Austria. Bernard. Contaxio. Tomás Bernard. A dor e a enfermidade. Bernard Fracaso. Grundkranz. Bernard Gobernitz. Inferno. Ja. Bernard sí. Ja Korrektur. Thomas Bernhard. Loucura. Morte. Non. Österreich. Bernard. Poema. De que é? Bernard. Roithamer. Só Roithamer. Sí. Se suicidaría algún día? Bernard e somente sorriu e dixo que sí. Bernard trastorno Thomas Bernard teño un vestixio Bernard de Wittgenstein en ti X, Y, Z Bernard fin. Outro poema de amor. El xa non sentía nada alí deitado, e ela tampouco ao velo. Preguntouse se o amara algunha vez, mentres vía o seu sangue a caer na alfombra que ela, sempre ela, tería que limpar cando o levase. Pregúntome cando. A forza é sempre a mesma en corpo alleo, e a doenza mortal a que preciso para amarte de lonxe mentras poida. Xa non podo ver nada ao meu redor que signifique máis que a miña sombra. En soños defínenme que coma unha aparición que se abre as veas en público, sentindo diante miña un firme invisible punto final no aire. A fina pel dun virus. Un. A caer bruídos que choven nunha danza de xiros inconstantes coa música da estraña matemática, demolición xeométrica, nesta invasión de sombra espaventada, esvaíndose co fume forza e ritmo, cara a unha fiestra aberta ao frío gris, sabendo o que provoca na fusión dese esforzo na caída co fume dominante intransixencia. Sempre conspiración de dúas materias de clásica pureza, semellante final de combustión, e unha expresión das nubes dirixidas, o fume en espirais, cara á choiva que agarda o golpe a desfeita inevitable. 2. Prepared piano. Neutralizar as liñas, a proxección externa das formas intestinas, cunha ollada distante ao degraño del ao dre, ao 2. 2. Prepared piano. 2. Prepared piano. Neutralizar as liñas, a proxección externa das formas intestinas cunha ollada distante ao que degraño delas no líquido da idea necesaria. Que despegue o pigmento sen destino, allea á súa presencia, é un murmurio vermioso da impresión que se esvae, que o corpo invente, demostrar que hai distancias, principios filosóficos, nun corpo exposto a todo que non ceden e acollen certo refrexo falso na súa esencia, superficie que avoa na estrutura, pel ilusión orgánica do corpo, por tanto a vida esgállase en minutos, ao adiantarse a si mesma, un paso é indiferencia, e logo nada, a fina pel dun virus, cando o sangue é visible. A fina pel dun virus, cando o sangue é visible, a carne faise certa, en perfís que se perden en canto pecho os ollos, e deixo o espacio virxe para outro intento. 3. Ondes Martenot. Programas diagonais en fíos lentos e pasos tracexados nunha praza. A luz ardente un lúrido desleixo no proceso de armar ese destino en craves invisibles, direccións, debuxo a priori no aire inzado. Un home adianta a roita, vindo da esquerda e crendo en quen vai cara el sen intención ningunha coa ollada dirixida á súa meta. Dúas mulleres frías que xuntas describen o espacio cos seus pasos. Atravesando a un tempo a intersección de dous homes estraños á aventura. E vanse sen máis nada, coa inxábida compaña das súas sombras. A gracia que se perde na ausencia inevitable, dous pares de ollos claros que sorrín, lembrando ou desexando, calquera distorsión da idea planificada, por un ser que non ven, alleo a todos eles. Co sol que a esa hora arde, conceptos da mecánica dos cuantas, a estratexia pactada no escenario da praza suburbial, catro liñas de pasos que se cruzan, seguindo as direccións seleccionadas. Na hora máis pesimista, o après midi, perseguindo unha imaxe cando as ideas das fábricas ouvean nun xesto unánime. Joder. Konnte ich abschalten. Konnte ich abschalten. Abschalten. Joder. Konnte ich abschalten. Konnte ich abschalten. Pois a day of that rainy November, a year, a day filled with rain in August, raining November, raining was a that day, the day <laughs> that only, oh yes, another rainy day. É que xa non sei que estou, sei lendo alemán, se estou lendo inglés, se estou lendo, non sei, galego. That month, because rained, ra, rain, rained for the, mima, estou poñendo vermellísimo. For me to look forward to death, perhaps, etc. En si luego sácadelle captura isto porque merece a pena, eh. Só se mercades o libro, eh? Vale? Uso persoal, eh? Lembrade. Uso persoal. Ai. Aquí temos un dos máis singulares. Chámase Que é Galicia? Guión televisión. Emitido pola TVG o 25 de xullo do 88. Aí. Galicia, data, ran, a. Punto. Auga, ar, a amnesia do vencido, a atracción do abismo, a arbre ao pé da arbre e a ledicia do espacio circundante. O Atlántico é a alma e o acantilado o corpo da súa chamada atroz. B. Barroco, a beleza cotiá feita materia en pedra á beira do bosque omnipresente. C. Calma, Castelao, curros, Cunqueiro, cultura, celebración e culpa. Unha conciencia céltica do cosmos. D. Difícil é definir esa dor, dobregalo destino e facer que o desexo siga sendo útil. Diluvia. E. Espiral no espacio esférico, emigración, o estímulo do noso exilio interior que nos leva polo leste cara a Europa, polo mar cara ao éxito e a enfermidade, e sempre o eterno estrañamento do espírito. F. Fogar, fantasía, fábricas, febre e as formas do futuro, figuras do pasado, o fenómeno atmosférico da felicidade e tódalas festas do mañá. G. Perdón, desculpade, perdón, pícame o nariz, xa estamos. Gráficas do granito, auga e silenzo, onde trasborda a alma de Gulfstream, o xemido das gaitas e no carácter esa amable presencia da granxa. H. Historia, herbicida o olvido, a humanidade, o horror vacui e a humildade impídennos convertir a historia en heroísmo. A nosa herdanza, a destraza na fuxida, coa sabedoría das vellas feridas, vencidos somentes por nós mesmos. I. Ironía, arte de convertir o inferno nun conto de inverno. Iota. Son oriental, rotundidade sureña. K. Kilovatios por terra sulagada. L. Loito, manchas na paisaxe, bolas negras sobre o tapete verde. M. O ministerio da música dúa mortos, pero o Miño vai levando ese misterio ao mar. N. Norte, noite, néboa, negro, materia poética nacional. Ñ, NH, barra, GN, barra, ñ, punto. O. Oeste. Galicia atende e obedece á chamada do oeste. Otero Pedrayo. Tantos séculos de ofensas e olvido crean anticorpos no organismo dun pobo e esa continua ofensa da historia vai xenerar no orgullo deste pobo apacible o destructivo osíxeno do odio, a obsesión do fracaso e da culpa. P. Poesía, patria, paixón, perigo de extinción, perdidos na nosa propia pureza, da necesidade de ser un pobo. A nosa indiferencia alimentará o proceso de autoxenocidio que vivimos. Paisaxes espalladas, enfiadas entre os perfiles do pasado, coa presencia dunha vexetal sensación de eternidade. Paixón e poses punk, refrexos posmodernos e altas horas nos peiraos urbáns da noite. Q. Química da dor quintaesencia do medo. Quen ría aí ao meu carón? R. Río. O rumor da vida, a relixión das augas. Os risos xorden sempre onde reina a calma, no fondo acougo de quen coñece o risco e o domina. Rural. Corre sangue rural por estas veas, e se algunha vez a razón opón resistencia, o galego recoñécese na terra, na lenta vitalidade da arbre, na invencible resignación da herba. O son da soedade e o silencio. O salvaxe sarcasmo dos soños do presente e a silente atracción polo suicidio. O Sil. O Miño é noso sangue e o Sil é a súa sombra. Sereos e sombríos, finalmente trascende o sorriso astuto. Te, terra, e o tempo, o trastorno e as súas tebras, a tradición dunha triste tenrura. A terra é o principio e todo existe nela e para ela. Utopía, compaxinar o desexo e a necesidade nos nosos soños, vacas en baldes, mollados, e a férrea vontade dos vellos encadeados á terra co vicio do seu fatalismo escéptico. Verde. Verde e máis verde sobre outros verdes, e por tras, verde. W. Whisky. Noite urbana. Galicia é wagneriana ou é máis ben un Wolfgang <laughs> a estas horas no. Wolfgang Amadeus enfermo de paisaxe soñando con Sibelius. X, 25 de xullo. Y, Y, Z, fin. E aquí rematamos o poemario 1981-1991. Como da outra vez fixen a lectura continuada, aínda que penso que este vídeo vou partir en dous porque dura unha hora e pico e me vou morrer e vos tamén. Entón seguramente o parto en dúas partes. Bueno, non ten moito sentido o que vos estou contando porque cando suba xa estará partido en dúas partes. Entón, bueno, divago como sempre, disculpad. Divago. Moitísimas grazas, como sempre, por chegar aí e por compartir a palabra e por, non sei. Faime moita ilusión que escoitedes estes versos, aínda que, non sei, como os copistas, non? Teño, en vez de lapsus calami, <laughs> trabúcome a veces e cústame máis un poemario do tirón, aínda que xa o leera moitas veces, custa. E saber que o fago para vós e diante vosa, pois, non sei, cústame, pero dáme forzas á vez. E nada máis, o formato, como vedes, é un pouco diferente da última vez. De feito, nin sequera estou centrado no plano, pero dáme igual. Ai, que bonito o stream, que me vedes en pequeniño así, e vedes o xogo en grande, entón non hai esta clase de problemas. Che, o que hai? Nada, pois nada, dentro dun anaquiño comezo o stream, vou editar o vídeo, por que vos conto estas cousas? Nada, partireino en dous, poñerei os títulos e as escasas citas que hai. Non é como Poemas para unha loia, hai bastantes menos citas. Nada, unha aperta forte a todes, a todas, a todos. Grazas por estar aquí. Un vídeo máis. Xa anda xente polo piso. Hai que calar a boca. Shh. Porque importante as palabras. Hai un neno no piso. Agardo que non escoite. Non sei, moito ruido. Teño que facer un ending.